Ola, somos Julia e Nayara e imos a contar a historia que nos ocorreu este verán. Este último verán íamos ir, como todos os anos, á casa de vacacións que tiñan no monte a miña familia. Éramos miña avoa, meu pai, miña nai e máis eu, pero este verán decidín chamar a Nayara para poder pasalo mellor. Ao chegar ali unha semana despois, vin que había moitas cousas fora de lugar. Estaban cadros tirados e moitas cousas que nunca vira fora daquele lugar porque, ademais, no inverno nadie iba por ali. Decidimos preguntarlle á avoa, xa que era a que máis sabía desa casa porque tiña antepasados nela. A avoa díxonos que serían os espíritus dos seus antepasados. Nós non creíamos nela, aínda que sabíamos que aquela casa era moi antiga. Á hora de cea decidimos sacar outra vez ese tema, pero foi moi incómodo, xa que nadie decía nada. Meus pais miráronse entre sí, pero non dixeron nada, e a avoa sonrieulles. Tampouco quería dicirnos o que pasaba, así que nós decidimos investigar pola nosa conta. Ao día seguinte, Julia propoñeume ir ao faiado. Aquel faiado, miña nai sempre me decía que estaba moi desordenado e que non se podía andar por ali, pero, sin embargo, cando chegamos ali, vimos que o solo estaba totalmente libre para poder andar, a pesar de que as cousas estaban desordenadas. Nun recuncho atopei un cadro, o cal tiña o apelido da avoa escrito por detrás. Pareceume moi extraño, non sabía que a miña avoa tiña ali cousas. Eu baixeino para a miña habitación e coloqueino ali limpo. Decidimos volver a falar persoalmente coa avoa e pedímoslle que nos contara a verdade. A avoa non nos quixo dicir moita cousa, máis outra vez o dos espíritus que nós pensábamos que non era verdade, así que non fixemos moito caso daquilo. A semana seguinte, cando volvimos para a casa de Julia, non fixemos moito caso, pero pareceunos extraño, así que empezamos a mirar no teléfono cantos anos tiña aquela casa. Ao final, as noticias non decían nada. Non había nada máis que unha casa que se parecía moito á miña e que pensei que era a nosa, na que decía que pasaban cousas moi paranormais. Eu dixenlle a Julia que tiñamos que deixar ese tema porque iba a ser imposible, xa que a avoa non nos quería decir nada e pois nós simplemente somos nenas. Decidín que tiña razón e que non había nada máis que facerlle, simplemente deixamos o tema para outro verán. Pois, bueno, hasta aquí a nosa historia e pois espero que vos gustara.